datos, emítense sentenzas machistas e informes psicosociais que, lonxe de protexer as mulleres e as crianzas, acaban por sometelas a máis violencias. Nas sentencias condenatorias por violencia machista recóllense as agresións do proxenitor e no parágrafo seguinte o réxime de visitas destes coas crianzas, obviando os perxuízos que ten para as menores criarse nun clima de violencia ou, en moitos casos, sendo vítimas directas das agresións. A violencia machista tamén é violencia contra as crianzas. A legislación galega, estatal e internacional xa as recolle como vítimas de violencia de xénero. É hora de que isto se teña en conta a hora de dictar sentenzas. Cando se xulga unha agresión sexual, inciden na roupa que levaba a vítima ou a cantidade de alcohol que consumira, para xustificar dita agresión e atenuar a pena. Os xulgados entran nos xogos das denuncias cruzadas. Os maltratadores denuncian as súas vítimas para desacreditar a denuncia delas e algunhas mulleres acaban sendo condenadas por defenderse durante as agresións. No momento que as mulleres son chamadas para entrevistas no Imelga, o alivio sentido no primeiro momento porque un equipo psicosocial vai valorar a situación vese destruído por informes que se apoian explícita ou implícitamente no síndrome de alienación parental, unha invención destinada a desacreditar a versión das crianzas fronte ao maltratador. Os informes do Imelga refírense á violencia machista como conflito entre os pais, engadindo en varios dos casos a nai fai partícipes os menores. Minimízase a situación de violencia de xénero, revictimizando as mulleres e as crianzas e culpabilizando as nais de manipular os seus fillos e fillas, moitas veces vítimas tamén de agresións, e cuestionando sempre a versión das crianzas, dando credibilidade total a dos maltratadores. Outros informes recollen valoracións sobre as mulleres, referindo que non se aprecian indicadores que suxiran a vivenza dunha situación de maltrato psicolóxico, baseándose en que anos despois de romper a convivencia co agresor, a muller non presenta ansiedade, nin perda de autoestima, ou que coñece os recursos de apoio que ten e os utiliza. Reclamamos a revisión de atención e servizo que se presta nos organismos públicos nos que se emiten informes que afectan os procesos de denuncia. É necesario incrementar o persoal do Imelga para evitar as esperas e facilitar que as profesionais poidan estudar os casos con profundidade. Exiximos que se supervise a súa formación en materia de violencia machista para evitar que se empreguen invencións como o síndrome de alienación parental contra as mulleres. Para frear a violencia institucional no marco da xustiza é preciso coñecer e sinalar o que está pasando, facernos conscientes de que de nada serve todo o traballo que facemos para que a sociedade tome conciencia e consciencia, identifique e denuncie a violencia machista, se estas valoracións e sentenzas que finalmente se emiten colocan as mulleres e as crianzas en situación de sufrir máis violencia. Verémonos de novo o vindeiro xoves ás 12 horas aquí, neste mesmo xulgado, para continuar coas accións reivindicativas e visibilizar todas estas violencias que se dan ao longo dos procesos xudiciais. Porque se é machista, non é xustiza. Sí, por favor, 3 cabras.